Sitio aínda peor para intentar levantar outra e outra miserable peza teatral con outra pequena e cutre compañía teatral. Para, Aurora, para. Unha cutre e mala compañía de teatro. Cutre será el, que marchou, que non volva, e que ofenda un raio. E non o soporto máis, non o soporto máis. Deixo todo o que teña máis mínima relación ca arte e marcho. Sei que non sodes as mellores actrices do mundo. Dalle co de malas actrices. Pero xúrovos que con vos pasei un dos mellores anos da miña vida. Só agardo que poidades perdoarme algún día. Adeus. Pois ao final non foron os extraterrestres. Non, máis ben foi a cobardía, o egoísmo, o medo. Será filla de puta! Veña, muller, tranquila. Tranquila, tranquila. Me dis que teño que estar tranquila cando estamos no cu do mundo a unha semana da estrea da obra de teatro máis mala da historia e con ese director fuxido nun ataque de conciencia filosófica artística. A verdade é que a cosa está mal. Mal, dis, mal. Bueno, muller. Oh, moi mal, no? Tranquilízate. Como algunha me volva a dicir que me estea tranquila, métolle tranquilidade por onde lle caiba. A cousa non é que estea mal, non. A cousa está fodida, morta, caput, arrasada, aniquilada. É un fillo de puta! Vale. Fillo de puta! Vale, sigue berrando. Sigue berrando, tía. Ai, por Dios, Jesús, Dios mío. Dios. Mejor será dejarla un ratito tranquila. Sí. E agora que facemos? Pues acabamos la obra por nuestra cuenta. Nos vamos y tiramos a la basura todo lo que hemos trabajado estos 3 meses. Bueno. Algunhas traballamos máis ca outras, eh? Mira, no me toques la moral, que todas hemos trabajado un montón. Bueno, se algunhas temos mellor papel e máis texto, por algo será. Pues no dices que llevas 50 años en teatro? Pues toma texto. Venga, venga, que haya paz. Tranquilidade, rapazas. Xa temos dabondo con Carmiña berrando e xurando como Satanás. Fillo de puta, fillo de puta! Dios, que Sí, la verdad que un poquito tensa sí que está. A ver, imos analizar todo e ver que podemos facer entre todos, vale? De acuerdo, Venga, sí. Venga. A ver, situación xeral brevemente explicada. Estamos no cu do mundo, nun espazo onde deberíamos ensaiar durante 7 días e estrear nunha semana. Material técnico. Nada. Textos para poder ensayar. No tenemos ni un solo texto. Los textos iban en el equipaje de nuestro querido director. Mima, que desastre. Además, no tenemos ni puñetera idea de cómo acaba la obra, porque nunca nos dio el último acto, para que todo fuera, según sus palabras, una maravillosa sorpresa actoral. Esa puta nai! Perdón. Así que non sabemos como rematar a obra, nin temos luz, nin son, nin director. Pinta mal. Isto non é nin a versión cutre do grupo de teatro aficionado máis cutre que poidamos imaxinar. E volve co de cutre, cona. Estamos muertas. Difuntas. Acabadas. Abandonadas. Puteadas. Pienso que lo mejor será marchar y olvidarnos de esto. De acordo. Sí, Penso marchemos, igual. marchemos. De acordo. Sí, marchemos. Marchemos. Marchemos y dejemos de hacer el ridículo. Veña, imos! Imos, imos. Vamos, acabouse. Non! Non marchamos. ¿No? ¿Y eso? Temos unha semana para rematar a obra que está escribindo ese maldito farfallán. No te caía muy bien el director, ¿verdad? Ao contrario, Reme, caíame demasiado ben. Caíame tan ben que lle prestei os cartos para alugar o material técnico para a nosa estrea. Pues o no le diste mucho dinero o no es muy de fiar. Pois claro que non é de fiar, e eu son idiota, e lle prestei os cartos. E deiteime con el, e díxenlle que o quería. Todo á vez. Sí, queridas amigas, estaba namorada como un adolescente dese presuntuoso, estúpido, miserable, de voz preciosa, de sonriso perfecto, cabrón, varonil, fillo de puta. Ti que crees? Que o ama. Aínda ten que decidilo. Así que temos unha semana. Unha semana para rematar e para inventar a obra, ao final para a obra que nos dé a gana. A partir de hoxe non haberá mellores nin peores. Só haberá unha máquina teatral perfecta, disposta a facer calquera sacrificio pola obra e polas súas compañeiras. Máquina teatral perfecta, cara. Si somos malísimas. E imos facelo, sabedes por qué? Por qué? Porque o merecemos e levamos traballando un montón de meses. E sabedes por qué máis? Por qué? Porque somos un grupo de mulleres caralludo e non necesitamos a un idiota guapísimo para rematar a nosa obra de teatro. Sí! Vos sabedes que son un home e que existo, verdad? Eh? Así que imos empezar os ensaios. E a Deus poño por testigo que dentro dunha semana estreamos neste local de merda. Vale, chicas, genial, todo genial. Pero alguien tendrá que dirigir esto. Está claro que necesitamos una directora que coordine todo el trabajo. Sí. ¡Sí! No puedo. No puedo con esto. No puedo, es una locura. No puedo. ¿A quién se le ocurre montar una obra de teatro absurda y estúpida en una semana? A mí. Claro, eso solo se me puede ocurrir hacerlo a mí. No puedo con esta presión, no puedo. Venga, Lourdes, tranquilízate. Tranquilízate. Venga, relájate. Sí, respira, respira y tranquilízate. Tú sabes que puedes hacerlo. Tú sabes que eres la única capaz de sacar esto adelante. Y ellas confían en ti. Venga, tranquilízate. Así que, venga, respira, serénate y allá vamos. Uy, venga, tú puedes. Perdón. Tú puedes. Fala só. Tú puedes. Tú puedes. Xa che dixen que estaba tola. Cala, Carmen. Ah, ¿qué tal, compañeras? Compañeros? Bien. Todo ben. Bueno, lo que vamos a hacer ahora es actuar. Sí. Bien. Así que vamos a todo el mundo a buscar algo que haga de focos que no tenemos, altavoces que tampoco tenemos, vestuario que tampoco tenemos. Vale. Y os aseguro, por mis ovarios, que lo sacamos adelante. ¡Sí! ¡Sí! ¡Vamos! Venga. Hoy es nuestro primer día de ensayo, ¿vale? ¿De acuerdo? ¿Estáis todas listas? Sí. Sí. ¿Sabéis todas el texto? Sí. Sí. Entonces, vamos con las actrices de la escena 5. Venga. Venga, Venga. acción. A Moluca, teño que dicirlle que isto é unha verdadeira tolemia. Tranquilos. A princesa e máis eu sabemos o que estamos facendo. Si queremos que la galaxia no sea destruida por el malvado Dark Sánchez, tenemos que destruir el centro de operaciones estelares de la capital imperial y restablecer la República Espacio-Galaica lo antes posible. Ía dicirche o mismo, Chui. O mellor será entrar pola porta de atrás e sorprendelos sorpresivamente. A Moluque, as posibilidades de éxito desta... Cala de unha vez, maldito monte de chatarra. Preparadas para entrar, amigas? Eu sempre preparado, cariño. Eu non. A la de una, a la de dos, a la de... Jo! Caéstedes na miña trampa, tontos do cu! Maldita sexa. Como soubeches que estábamos intentando acabar contigo, Dar Sánchez? Moi doado, queridos enemigos. Eu estou dentro das vosas mentes. Podo oír o que vos oídes. Podo ver o que vos vedes. Podo sentir o que vos sentides. Estou dentro de vos, máis do que podedes imaxinar. Exactamente. Iso mismo é, querido peludo. Pero eso no puede ser. As posibilidades de que eso sexa certo. Cala, maldito lata, maldita lata. Entonces, eso quiere decir... Eso quere dicir que eu son a vosa nai. No! Bravo, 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 fantástico. ¿Qué os pareció? Estupendo. Moi ben, moi ben. Genial, genial. Podo dicir algo? Claro, Germán. Veredes, estiven pensando moito, non quero que lle sente mal a ninguén, pero creo que o deixo. Pero, No, ¿cómo? Pero, ¿por qué? ¿Por qué? Pero sí lo hiciste genial, bien matizado, para nada exagerado. A ver, sei que son un gran actor, pero... Pero a ver, eu non estudiei 4 anos de arte dramático para acabar facendo dun monstro que só fai ra, ra, ra. Ademais, non se lle entende un pemento. Sinto, pero marcho. Germán! Vou a dicirche unha cousa que nunca pensei que che diría. Escoita, e logo, se queres, marcha. Lembro a primeira vez que ensaiei contigo esta escena. Dinme conta que eras un actor maravilloso, que eras o gran monstro que esta obra necesita. Por favor, Germán, escoita. Como dotaba ese corazón a ese monstro cada vez que mirabas a princesa. E como loitabas con Luque contra as forzas imperiais. Como saboreabas cada son da túa preciosa voz. Mira, Germán, eres un gran actor. Necesitámoste. Por favor, filliño, non marches. Imos a seguir ca obra. Venga. Muy bien. Venga, las actrices de la escena 7. Muy bien, chicas. Recordad que tenéis que llegar al corazón del público. Y recuerda, Loli, que tu personaje no puede ser exagerado. Tienes que encontrar los matices que muestren la vulnerabilidad de ella. ¿De acuerdo? Perfecto. Venga, acción. Ah. Canalla! Vou matarvos a todos. Filla, te encontras ben? Vou matarvos a todos e paparme as vosas almas. Infames e miserables criaturas. Cariño, estás ca regla. No! Eu son Lucifer! Belcebú! Leviatán! Asmoedo! Belcebú! Oh! Non queres a Loli. Que no! Que eu son Satanás! Ah! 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 Dígoche eu que ti eres a miña filla Loli. O demo! Demo malvado do inferno que acabará con todas as criaturas. Ah, ah. O demo. Ai, meu Deus, axúdame. O teu Deus non pode facer nada. Ah. Pero yo sí puedo hacer algo. ¡Ah! ¡Maldición! A famosa e reconocidísima exorcista Luz Divina Fernández. Ah. Por favor, señor exorcista, axúdeme a salvar a miña Loli. Ese es mi trabajo, señora. Apártese y deje trabajar a una profesional. Por la autoridad que me ha sido concedida y en el nombre de Dios. ¡No! ¡En castelán! Te ordeno que dejes libre este inocente cuerpo, Belial, Samael, Mamón. Ah, vas a arder aquí no inferno comigo, maldita españolista. Sal de ella, bloque independentista. Antes me fago de vos que deixar a nena ceibe. ¡Sal de ella, maldito Puigdemont! En el nombre de Cristo crucificado. Como va a cousa? Va jodida. Es una fuerza demoníaca independentista de lo más combativa. E que podemos facer? Yo creo que si las dos le hablamos en castellano, no lo podrá soportar. Ui, en castelán eu... Es la única solución. Bueno, todo sexa por a miña Loli. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Dios te salve, Martita, llena eres de gracia. ¡No! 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 As dúas en castelán! No! Endemoniada, pero xa pasou. Xa estou ben. Sí, e gracias a aquela señora que pasaba por aquí casualmente. Donde esté el demonio, allá estará Luz Divina Fernández. Porque la luz divina iluminará nuestro camino. Son 200 euros. Fantástico, sin palabras. Intentei mostrar toda a dualidade dunha adolescente frente ás súas inseguridades familiares e sociais. É que me di desa nai co seu problema bilingüe interno? Brutal, fue brutal, brutal, extraordinario. ¿Y qué me decís de La Exorcista? Muchísimas gracias por tu actuación. Gracias, gracias. Sé que soy una gran profesional. Muy bien, chicas, venga, continuamos con la siguiente escena. Muy bien, esta está ya muy ensayada, así que seguro que os sale genial, ¿vale? Venga, acción. Arriba voy. Que tal? Pois aquí, ben, supoño. Arriba voy. Xa. E ti? Pois aquí. Xa. Aquí estamos. Mirade, eu non podo aguantar máis a curiosidade. Non podo aguantala máis. Vos por que estades aquí? Pois non o sei, non o entendo. Dixéronme non sei que de matar a xente, que iso estaba mal, non sei que caralladas da vida humana, ademais. Eu o mesmo, que se non se pode matar humanos, que está prohibido nun dos 14 mandamentos, un rollo. E ti, por que estás aquí? Pois non lo sé. Algo farrías, digo eu. Tiveches que facer algo horrible, polo menos horrible para os humanos. Yo solo escribía. Agarda, agarda. Estásme a dicir que só por escribir estás aquí agardando a saber cal é o teu castigo eterno? Exactamente. Mima, pero que escribías? Poesía. Me cago en Dios. Perdón, iso non se pode dicir aquí. Só por escribir poesía estás condenada a pasar a eternidade no inferno sufrindo os maiores castigos inimaxinables. Sí. Como se pasa este Deus? Como te pasas, colega? Porque non é por nada, pero eu estou aquí, non é que o entenda, pero estou aquí por ser un vampiro que chucha sangue dos vivos, que asasina <laughs> e despois os devora, pero por escribir poesía. Eres Drácula. O mismo, encantado. O que pasa é que os cabróns de aí arriba déronme esta forma de muller para pasar o meu castigo eterno. ¿Y tú quién eres? Ben, podes chamarme Adolf. Hitler. O mesmo. Heil, eu mesmo. O que pasa é que tamén me puxeron un corpo de muller porque o meu estaba un pouco chamuscado. E ti? Quen és? Rosalía. E que cona fai aquí a grandísima poetisa entre nós? Ni idea. Porque non é por nada, pero <laughs> eu asasinei e devorei a milleiros de persoas. E aquí o amigo <laughs> Hitler exterminou a un mogollón de humanos. Pero ti por escribir poesía. A ver, unha bastante cutre, por certo. Aquela de adeus ríos, adeus fontes, adeus regatos pequenos. Creo que no soy la Rosalía que pensáis. Non fodas. Ti esa Rosalía de... Ok, Motomami, fina un origami, cruda o sashimi. Sí. Ah, a Rosalía de... Patín, aquí, chiquenterilla aquí, tu gata quiere maki, mi gata en Kawasaki. La misma. ¡Ah! Non merecemos tanto que estiga. Pobres de idiotas humanos. Por mucho que yo muera, siempre quedará YouTube. Y ahí permanecerán eternamente mis canciones y mis incomprensibles poemas en Spanglish. Y lo mejor de todo, millones de fans y seguidores que copiarán mi estilo, las discográficas y multinacionales que sacarán réplicas y réplicas infames de mis creaciones, los concursos musicales que ganarán pequeñas clones de mi persona, los Benidorm Fest, los homenajes póstumos, los especiales de Navidad. No podéis acabar conmigo porque yo ya soy eterna. Bravo, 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 bravo. Simplemente sublime, sublime. Genial, compañeras. La cosa no va mal, no va nada mal. Pero estamos a 3 días del estreno. Entonces, a ponerse las pilas y a dar el último empujón. ¡Venga! ¡Vamos! Estades nerviosas? Un pouco. E ti? Imaxino que ti non, Chus. Ti tes tantos anos de experiencia que xa non te pos nerviosa. Bueno. Cagada. Claro, algo de nervios sempre hai. Como? Digo que estou cagada. Pero, a ver, muller. Se superades o medo que teño, non o podedes nin imaxinar. Por que vas a ter medo? Si ti tes moitísimos anos de experiencia e actúas de maravilla. Non. Ti es a mellor actriz que temos no grupo. Eu son a maior farsante do grupo. Pero que dis? Pensade, sempre vos dixen que era unha gran actriz, que fun unha gran artista, que triunfou en todos os escenarios. Pero non é verdade. Todo o que vos dixen é mentira. Non é así. Sempre tiven moito medo e estou morta de medo. Lembro a primeira vez que actuei nun gran teatro coma este, cunha gran compañía. O teatro cheo, Así, expectante, mirándome. Eu bloqueeime, non fun capaz de falar. Quedei totalmente aterrorizada e desde esa estou totalmente moi traumatizada. O soño de calquera actriz, así, cheo como está agora. Por iso, fun tan fachendosa con vós, mentindo, porque realmente o que eu sinto é unha gran envexa de vós. Como vas a ter envexa de nós, si non somos moi malas actuando? No, pero a vosa paixón, a vosa xuventude. Quen me dera a min volver anos atrás e ser como a vós. A vosa inconsciencia, a vosa rebeldía, a vosa valentía. E eu, aquí, esperando que ninguén me contrate, que ninguén me chame xa pola idade. E eu todavía me sou máis enrevechada e vos odio máis por ser tan novas. Quen me dera, aínda que solo fora por un día, ser como a vós e actuar nun gran escenario e que me contratasen. Pois hoxe é o día. Hoxe, por qué? Sí, o día de volver estar tola. Hoxe, con nós? Sí. Nesta función? Pero de verdade que vos sentides orgullosas de traballar conmigo. Home, eu entrei nesta merda de grupo porque sabía que estabas ti. Eu o mesmo. Bueno, é porque me gusta o director. No, xa, que feliz me facedes. Que non me xubile ninguén, que me xubile o público. E agora vou a quentar a voz con aquelas tolas. Vai. El cielo está enladrillado. ¿Quién lo desenladrillará? El desenladrillador que lo desenladrille, buen desenladrillador será. Un tigre, dos tigres, tres tigres tragaban trigo en un trigal. Tres tristes tigres traficaban tras las trasputinas de la trastienda. En el peral de Pedro ya quedan pocas peras, porque los perros las pescaron a pesar de las pedradas que con tan mala puntería le propinaba el Paco. Estou farta de tanto trabalenguas estúpido, que ademais es que non sei ni para que sirven. Para mellorar a pronunciación, a dicción, e para poñerme máis nerviosa, cona. Eu estou farta. Vou a mirar se xa chegou xente, se hai público. Non, non mires. Pero por qué? Mira que se non hai ninguén. Bueno, muller, alguén haberá. Eu quero mirar. Na tienda de ultramarinos de Jonás Díaz Castro encontrei cereales de cultivo biológico. Pero que cona dixo, Aurora? Es que cando estou nerviosa digo trabalenguas hasta o infinito. E ahora, que facemos se non hai ninguén? Pois se non hai ninguén, marchamos. Pero diremos á xente que foi un éxito enorme, que estaba o teatro petado, que triunfamos, que fomos as mellores. Un ruin relato retorcidamente redactado replica constantemente el retorno del rebelde Ramiro Ramírez Ramos. Estás como unhas maracas, Aurora. Bueno, peor que unha cabuxa. Anda, é que está moi graciosa, pobre. Ratificando su rutilante ruta republicana. Bueno, agora vamos a contratar para Larrobe e pa Luar, está claro, eh? Bueno. Como dijo Stanislavski. Que coño dijo Stanislavski? Non sei, pero se seguimos bebendo así, esta vai ser a mellor función da nosa vida. Esta función vai a estar a un nivel estelar. A medio camino entre Meryl Streep e Arévalo. Escoitade, escoitade, escoitade. Vos recordades por que comenzamos a facer teatro? Por estúpidas, supoño. Y por masoquistas, porque hay que estar zumbada para ponerse delante de un montón de personas y hacer el gurruño de obra que vamos a hacer. Malísima, verdade? Pero... ¿Y lo bien que lo hemos pasado esta semana? E todos estes meses de ensaios e risos. E o ben que estamos entre nós. Veña, esta vai polo Stanislavski ese. Polo puto Stanislavski! Entón, dicías que non tes noiva, non? Non, a ver, tiven unha ou dúas, pero xa non. Ai, que raro. O que? Eu son raro? Non, por Deus, ti non. Pero é raro que non teñas noiva. Porque ti es orixinal. Grazas. Ti tamén es... Como dicilo? Non sei. Non sabes como son. Sí, ou sexa, sí sei, pero... Ti es... Dimo. Ti es... Dimo. Ti es... Dimo e bícame dunha vez. Moi especial. ¡Lleno! Bárbaro! ¡Está lleno! ¡Xenial! Estupendo! Pablito clava un clavito en la cama de Pablito, en la cama de Pablito, Pablito clava un clavito. E agora? Que facemos? ¿Y qué vamos a hacer? Lo mejor que sabemos hacer. Marchamos? No, actuar. Agora, nós marchamos. Pero recordade, querido público, que mañán haberá risos e bágoas en calquer escenario do mundo. E non volveremos máis. E non será gracias a nós, as actrices. Será gracias a vosotras por estar aí. E por iso, querido, ingrato e maravilloso público, non sufrades por nós. Nós somos as fantasmas, os vosos pesadelos e os vosos soños. Nós somos todo o que vos quixestes ser. Nosotros somos el espejo, vuestro espejo.